e nunca bucearon nese sitio. No, iso vai yo aprendendo eses sitios de pesca que flaxete antes co tempo, con moitos lances de dedicarte a varias artes e vas traballando, depende de que especie te dediques, así te arribas máis a pedra, ou te arribas máis a virado, ou te arribas máis ao limpo, e depende tamén da época do ano. En vez de ser moita area, unha manchiña pequena, como chamades? Chamo yo posas, posiñas. Unha hallada. Unha hallada. Bueno, as halladas son entre a pedra e o limpo. Son que é mezcla entre area e pedra. Pociños que hai, halladosos. E iso todo é unha das horas mellores que hai para o polvo, sobre todo no inverno. E como saben se hai area ou non? Porque yo dixeron, pero quen yo dixo ou tuvo que baixar. A base de mira como te traballa o aparello, moitas veces traeche señales, non sabes? No, claro, isto puseu por debaixo. Micro. Como chamades? Isto é unha plomada que servía botando e ceo por debaixo. Antigamente miraba se había cascajos, se era pedra firme, se era area, e viña pegada aquí, e a muestra ibas marcando polos montes, e a sondera que había era isto. Sonda, chumbada, escandallo, seveiro, con isto que é dunha casa rica, bueno, é de Migueliño, que non lle devolvín máis, morreu e O agora... escandallo usábase para balizar cando che viña unha mancha de peixe, cando che viña o peixe esquido, que mirabas para baixo, todo era peixe, entón tirabas un escangallo para balizar despois. Un escangallo quere dizer uns corchiños, non? Que antes eran de corcho deste, como se fora da bebida, o mismo, non había corchos sintéticos blancos como hai agora, antes eran marróns, do corcho, que era a corteza do árbol, vai? E para que non che miraran tamén moitos os demais. E o que dixeche ti antes tamén é certo, hai sitios que non botabas a olla, que coas marcas, para que non supera nadie. Iso antes non dixo que non. Vale, ben, isto largábase pola beira da jamela ou da lancha hasta que facía, e aí entón tiña dúas funcións: vir o que viña pegado nesa area, podía vir concha, podía vir area, podía vir eso que pica nas pedras, cando andan nas pedras, cando pica, que é o arneirón, entón saben que hai pedra, largano aquí e miden as brasas. Entón, se aquí hai 8, siguen largando, e ali hai 7, quer decir que hai un cabezo no que se vai a criar peixe. Pois con isto, que aquí é de chumbo, para máis ricos, pero podía estar feito tamén de pedra, e se son de barco máis grande, se ainda era máis grande, dominaba. Facendo para outra cousa, non sei se o que vou contar é verdade, me contou moi elegante, cando viñan de abaixo do aveiro do peixe, de Montedor, de aí abaixo, eles sabían onde estaban porque calculaban que cargado andaba tantas millas por hora. Entón viñan chucu, e decía, levamos 2 horas e media, debamos estar no baixo de San Francisco aí fora. Paraban, largaban de 40 brazas, subindo, que xa estamos, proa para dentro para Bayona. Mirade que métodos, o mellor espetábanse, non sei, pero era o que había o mellor nos anos 40 ou 50 con barcos a vapor. Con pase reloj. Con pase reloj. Pois con isto dominaban o fondo do mar. Temos constancia de mariñeiros e preguntamos a él o que estaba falando hasta a costa, que estaban falando da Joeira, de ir por fora da illa. Dominan ao mellor 70, 80, 100 kilómetros cadrados do mar cun aparello destes. El sabe onde hai area ou non, porque agora hai cartas náuticas boas, ou porque yo contaron na casa, foi no aprendendo e acumulando saber desde os 14 anos que saliu da escola hasta os 59 que ten agora. Pero os nenos, non é tan neno, que os nenos ao mellor dos anos 20 ou 30 tiñan pasión por ir ao mar. Pensade que unha casa en Bayona, hasta que se construíron as casas baratas de Corea no 52, 53, que foron familias enteras a vivir pa ali, sin luz e sin agua, vivían en cortes. Vos pensades que isto ata os anos 50, 52 eran casas terreñas e baixos de casas con terra, había unha cortina para atrás po cajadeiro e diante, o sea, a xente vivía na rúa, no centro de Bayona, dos bares, en unha casa que agora está reformada, non podo dicir quen vivía, pero contaban, arriba vivíamos nós un pouquiño máis ricos e cajábamos abaixo por un buraco onde vivía xente con nomes e apelidos que conocemos todos.
Iso foi así hasta que nos anos 50 veu Corea, Virgen de la Anunciada, e no principio dos 70 o Chaparral, Almirante Vierna, que debe ser un pouco